Na ría de Pontevedra aséntase desde tempos remotos unha importante actividade arredor da pesca e o marisqueo baseada na extracción e acuicultura de mariscos e pescados, que xera unha importante actividade económica directa e indirecta. A evolución dos últimos 20 anos supuxo profundos cambios que afectan tanto aos ámbitos familiares como laborais. Nestes cambios participan moi activamente as mulleres, que traballan tanto no sector primario como no comercio, na industria conserveira ou na transformadora. O perfil xenérico das traballadoras da ría é o dunha muller casada de 50 anos con 2 fillos e que traballa sobre todo no marisqueo ou na industria transformadora. Procede na maior parte dos casos das familias vinculadas ao mar, o que lle serviu de aprendizaxe. Moitas destas mulleres abandonaron a escola tras cursar os estudios primarios para empezar a traballar alrededor dos 19 anos. A maioría non ten problemas para conciliar vida laboral e familiar, sobre todo no caso do grupo máis numeroso, as mariscadoras, que dedican unha media de 4 horas e media diarias ao traballo. Aínda que non existe por norma xeral ningún plan de igualdade específico nas empresas ou colectivos de mulleres que traballan na ría, o 94% está satisfeita da súa situación laboral actual. As mulleres abríronse paso pouco a pouco en actividades clásicas dos homes, sobre todo nas empresas. Exercen o seu traballo como autónomas ou asalariadas, sempre aseguradas, e aportan uns 830 euros de media á unidade familiar. As mariscadoras, o grupo principal, está moi profesionalizado, ata o punto de que actualmente traballan baixo unha agrupación de mulleres pertencentes a 3 confrarías e comercializando as capturas de xeito conxunto na lonxa de interese económico de Campelo. É un grado de organización que destaca con respecto a outras zonas de Galicia e que lles permitiu mellorar notablemente os seus ingresos desde hai 10 anos. Por outra banda, o colectivo diminuiu notablemente en número. Pasou de 794 en 2001 a 408 en 2011. Isto é debido á paralización de incorporacións a causa da prohibición da extracción de mariscos en determinadas zonas da ría catalogadas como zonas C de calidade de auga. Entre as melloras destaca tamén o asesoramento e asistencia mediante fisioterapia para mellorar afeccións debidas ao traballo postural do marisqueo. Aínda que a ría de Pontevedra tivo unha importante tradición conserveira e transformadora, a súa dependencia da materia prima local diminuiu a medida que se incrementaron as importacións de outras procedencias con custes máis baratos. A conserva está hoxe moi orientada á elaboración de produtos a base de túnidos. As redeiras son unha profesión que experimentou importantes cambios coa progresiva desaparición da frota artesanal, que era a fonte do seu traballo principal. Hoxe é un colectivo moi asentado no concello de Sanxenxo, aínda que se mantén tamén noutros concellos como actividade non regulada. Os principais problemas do colectivo concéntrase sobre todo nas dificultades de formación de novos profesionais nun traballo bastante especializado. As pescantinas tamén protagonizan importantes accións de profesionalización. Novas prazas, identidades corporativas, cursos de manipulación e hixiene, introdución de novas tecnoloxías. A inmensa maioría traballan nas prazas de abastos e se no pasado comercializaban co peixe e o marisco da frota local, moitas veces das súas familias, hoxe buscan a mercancía nas diversas lonxas da nosa xeografía. Para rematar, as bateeiras, percebeiras ou pescadoras son un colectivo dunhas 30 persoas. A maior parte delas colaboran en labores de marisqueo a flote ou ben na selección de marisco. No caso das bateeiras son mulleres que normalmente desenvolven a bordo un traballo de selección do mexillón e tamén na preparación das cordas para a cría. Tampouco son moitas as percebeiras, 5 mulleres, xa que na ría de Pontevedra non existe o percebe AP, modalidade na que traballan sobre todo as mulleres noutras zonas.